información podo atopar no mapa, percorrido polas súas posibilidades. O mapa Cenit amosa experiencias de educación para a cidadanía global xeolocalizadas nos centros escolares ou universitarios nos que se levaron a cabo, identificados cun círculo verde ou azul respectivamente. E tamén as entidades sociais implicadas, representadas cun cadrado laranxa. Como a información está organizada nestas 4 capas, podemos escoller o que nos interese visualizar. Respecto das experiencias, por defecto, veránse agrupadas dentro dun círculo cun número no seu interior. Se prememos nel, aparecerán ao redor as iconas desas experiencias. A medida que ampliemos a vista, facendo zoom no mapa, irá desaparecendo a agrupación. Se queremos, podemos mudar este modo de visualización. Só temos que ir á parte superior esquerda da pantalla, situar o rato enriba desta icona e desactivar clustering. As iconas das experiencias teñen diferentes formas e cores, o que axuda á navegación. Se se trata dunha experiencia vinculada co currículum dunha ou varias materias, é dicir, dunha iniciativa de carácter disciplinar ou interdisciplinar, poderemos identificala pola forma de coroa. Se ademais se desenvolveu nunha etapa educativa, levará un círculo no centro. Ou un asterisco se participaron varias etapas. Por outra banda, a cor de cada icona permite identificar a temática principal da experiencia. Desta forma, a simple vista, poderemos coñecer os temas máis traballados e o tipo de experiencias maioritarias. Por exemplo, nesta zona, os temas foron a exclusión social e a economía social, en iniciativas desenvolvidas en varias etapas educativas. Todas estas correspondencias témolas explicadas na lenda do mapa. Só temos que premer no menú de experiencias ou de centros. Podemos navegar co despregable aberto ou volver pechalo. Se queremos acceder a máis información, só temos que premer na icona de cada experiencia. Ao facer clic, aparece un despregable con datos organizados en 3 bloques. Unha introducción na que se recolle o nome, un resumo do máis significativo, acompañado de contido multimedia e un audio creado para facilitar a accesibilidade. Un segundo bloque con información básica como os centros nos que se realizou, a entidade social participante, as etapas, áreas ou módulos, duración, e un último bloque no que atoparemos os trazos da acción educativa. Isto é, os obxectivos, as dimensións, as temáticas, os ODS traballados, o formato da actividade ou as metodoloxías e os materiais empregados e recursos creados. Unha funcionalidade de navegación interesante é que podemos manter este despregable aberto mentre seguimos transitando polas experiencias, ben avanzando ou retrocedendo coas flechas situadas na parte inferior da caixa de texto ou ben premendo directamente sobre as iconas do mapa. Tamén podemos pechar o cadro de diálogo pulsando nesta frecha verde. Se prememos agora nas iconas de centros ou entidades sociais, emerxe un cadro con información básica. Entre ela, as experiencias que desenvolveron nese centro ou nas que participaron as entidades. Como se pode observar, as 3 capas están interrelacionadas.
Desde o centro ou entidade podemos ir ás experiencias e desde as experiencias podemos ir aos centros nos que se levaron a cabo. No caso de que unha experiencia se desenvolvera en varios centros, aparecen resaltados en amarelo. Outra funcionalidade interesante que tamén ofrece o mapa é a posibilidade de filtrar as procuras. Na parte superior esquerda temos o botón para isto, no que, ao facer clic, ábrese un desplegable cunha ampla combinación de filtros. Podemos aplicar un ou varios, segundo os nosos intereses. Por exemplo, somos docentes de primaria e queremos coñecer as experiencias que traballaron a competencia dixital. Unha vez seleccionados, prememos en Aplicar filtros na parte de abaixo do formulario. Desta maneira, visualizaremos no mapa únicamente aquelas experiencias que cumpran os criterios establecidos. Para eliminar o filtrado, só hai que abrir de novo o menú e premer en Limpar filtros. Como se pode ver, a navegación é bastante sinxela e intuitiva. Este é un mapa colaborativo no que todas as persoas podemos sumar para visibilizar experiencias educativas transformadoras. Se queres máis información ou trasladarnos algún comentario, envía un correo a cenitmapa@udc.gal. Tamén tes dispoñible outro vídeo no que se amosa como subir experiencias. Mergúllate no mapa. Achega unha nova iniciativa. Comparte. Anímate a participar.